de Margarita Ledo, que en gran medida planteou o tema da identidade do cine, da identidade da viabilidade do cine en lingua galega. Miguel Anxo Fernández chega a súa experiencia e os seus coñecementos dende, como dixen antes, a distribución, comercialización, dificultades de mercado. E cando falamos de mercado, falamos das necesidades de facer visible e, polo tanto, operativo esa produción creativa que é o cinema. A figura de Miguel Anxo Fernández tampouco creo que necesite presentación, está, por outra banda, nos programas, ademais da súa condición de escritor e de crítico cinematográfico, de estudoso do mundo do cinema. El participou naquel proxecto ao que fixen referencia ao principio de O Capital da Cultura, abordando o mundo do cinema e, ademais, pois é un ensayista que participa moi activamente en todas as reflexións que teñen que ver con esta especialidade da creatividade. Miguel Anxo, podemos empezar? Porque o problema que ten Miguel Anxo é que a 8 ten que marchar. Dame un pouco de apuro telo, ainda que lle roubaremos uns minutos máis, non? Espero. Sí. E onde llego aquí? Bueno. Bueno, boas tardes. Bueno, antes de nada, eu estaba yo comentando antes a Víctor que, bueno, lamentablemente non sei se vou ter que, se me vou poder quedar xa a coloquio algún. Teño un problema que é fácil de entender, non? Teño meu pai con 95 anos e, por desgracia, pois, estáse apagando, vale? Entón, bueno, e debo marchar, pero teño que agradecer primeiro a Víctor e a Xosé López que pensaran en min, pero pasa unha cousa, que resulta que Víctor esta mañá na súa intervención pois chapodoume parte da intervención e agora Marga, que ademais concordo plenamente con todo o que dixo, me chapodou tamén parte da miña. Entón vou intentar un pouco resumir, porque eu iba un pouquiño... No, pero está ben, está ben. Eu iba un pouquiño por o lado insistindo, como se me decía, que a industria do cine, é dicir, que me centrara na difusión e na comercialización. Entón eu digo que, bueno, que isto cambia a unha velocidade extraordinaria, de maneira que o límite ese de 2025, pois a min, falando de audiovisual, francamente, me apetece, vamos, ahora mesmo me parece que facer a 10 anos unha previsión me parece casi imposible, non? Pero, bueno, vamos a intentarlo, non? E eu dicía o do padrón, porque Víctor introducía esta mañá a pirámide de poboación, que creo que é interesante. E, claro, fíxense neste dato, maiores de 60 años, o sea, no último padrón máis actual, do 2016, maiores de 60 anos o 30,84, menores de 25 o 30,56. Menores de 35, é dicir, os consumidores, basicamente consumidores de audiovisual, están por aí, basicamente, mayoritariamente. Maiores de 60 anos, francamente, que anden co smartphone, coa tableta, descargando películas, dubido moito. Evidentemente, claro que hai excepcións, non? Pero o dubido. É dicir, que hai estes datos relativos que é interesante que se saiban. É que a poboación máis grande que temos son 292.000 habitantes en Vigo, e que temos concellos, temos 113 concellos de menos de 2.000 veciños. Isto convén telo en conta a hora de falar de audiovisual, cando falamos de difusión e de comercialización. E depois hai unha cousa que apuntou Xosé Ramón e que ten razón. Nos estamos esquecendo de que o día ten 24 horas. Que, é dicir, para unha persoa que, como a min, que ve 5 películas a semana en salas, que seguramente son 3 horas e media por cada película, porque tens que aparcar, tens que buscar, tens que desplazarte. Bueno, xa consumín 3 horas e media dese día. Despois, inda que este co smartphone mirando un pouco as noticias do último momento e tal, a verdade, francamente, a veces, quizáis, os teóricos, deberamos un pouquiño ter unha dimensión máis realista das cousas. Non sei se nos estamos indo demasiado alá.
non o sei, é unha reflexión que fago en voz alta, non? Pero, mentre preparaba a intervención esta, non, ocorre unha cousa que é anecdótica, pero que ten tamén o seu interés, porque non? Comeza mañá, aquí en Galicia, na Cidade da Cultura, precisamente, o Conecta Fiction. Conecta Fiction, bueno, é unha cousa que se fai por primeira vez. Xa sabedes que este mercado é moi global, hai moitísimos mercados no mundo, a Marga fixo referencia a algúns deles, falou incluso da presenza dos catálogos, dos festivales internacionais, os mercados que se montan ás sombras dos festivais, en fin, hai moitas cousas, pero, ao parecer, non hai prácticamente nada como este modelo que de alguna forma ven de fora, plantéxanlo aquí e xunto á Xunta de Galicia, co ICES do Ministerio de Economía, Industria e Competitividade e máis as GAE, montan este evento que é o primeiro dedicado á coproducción de ficción televisiva, series e miniseries, entre Europa, América e Estados Unidos, que busca, digo literalmente, textualmente, negociar e pechar acordos de coproducción coa finalidade de consolidarse como plataforma audiovisual para o talento, o financiamento e a produción. Bueno, a iniciativa pretende consolidarse desde Galicia, non? Casualmente, hai 15 proxectos seleccionados, digamos, un comité de expertos seleccionou desde varios países, Estados Unidos, tamén algún país latino, e España e Galicia. Casualmente, un deles, que aspira a ser un dos mercados por Movistar Plus, e máis por Radio Televisión Española, unha ficción televisiva que se chama Una casa en amargura, que como está coproducida con Cuba por a produtora galega Ficción, pois leva este título en castelán. Bueno, en principio non está nada mal. Hai un proxecto metido aí e o audiovisual galego recibe unha inxección de autoestima porque di, bueno, a ver se traendo un foro destes conseguimos un pouquiño de máis proxección, conseguimos colocar proxectos aí. Bueno, facía Marga referencia ao catálogo Films from Galicia, evidentemente leva razón neso, eu culpo tamén moito o sector, pero eso xa falaremos. E efectivamente, neste catálogo, que é certo que hai títulos que se repiten porque aparecen no catálogo anterior como futuros proxectos e no catálogo seguinte aparecen xa como proxectos consolidados, e o caso é que efectivamente aí montan e entonces cuantitativamente dá a sensación de que estamos producindo aquí la repera, non? Somos un país de 2.700.000 habitantes e isto parece Hollywood, non? Pero non é así. Pero en todo caso, no último catálogo, no máis recente, dá como venden producidos 50 catálogos, logo entro na cuestión da lingua, que teño tamén algunhas cousas que señalar, non? E despois, en desenvolvemento, 20 proxectos. Onde estamos ben, non? 50 e 20 son 70. Os que están en desenvolvemento en preproducción, a mellor non salen hasta dentro de 2 ou 3 anos. Pero, bueno, non está mal, non? Pero aquí, e xa vou avanzando moi rápido, porque temos asociacións, temos colectivos profesionais en Galicia, temos o Clúster, temos a GAPI, temos a Academia Galega Audiovisual, temos colectivos sectoriais, guionistas, actores, todo colectivos, non? Que, de alguna forma, eles creen que poden contribuir un pouco a desenvolver o audiovisual galego. Eu sou moi pesimista. Pero agora vou a unha cousa que sucedeu hai uns días, onde, ademais, Marga era membro do xurado, a Academia Galega do Audiovisual, concedeu os seus premios Mariluz Morales, e entre eses premios, hai un traballo dun rapaz, Brais Romero Suárez, que se chama O galego no cinema galego, no que o tipo dá un dato espectacular, non? E di que un sector cinematográfico galego no que a lingua pesa moi pouco, sendo esquecida en máis da metade das producións rodadas entre o ano 2000 e 2015. Este é o cadro que reproduce el. É dicir, o 66% é... Isto ten que estar... O 63... A ver... Sí, o 66% en castelán, o 66% en castelán, o 23% en galego, está mal o cadro, foi cousa miña, e despois, en outras linguas, o 11%. Bueno, isto é para preocuparse, non? Porque, claro, se a miña intervención ten que tratar sobre a difusión e a comercialización
Non vou entrar agora, porque aquí me din que isto vai ser unha reflexión, logo teremos que entregar unhos textos para a futura publicación, e aí se é onde introducimos os parámetros necesarios, as estatísticas, as comparativas, todo o que faga falta, non? Pero claro, eu o que vou, e aquí é o que conto, hai outro detalle que a mí me chama moito a atención de isto, non? E é que estáse a preparar agora mesmo un informe, un macroinforme do audiovisual galego, que neste momento aínda se mantén confidencial, pero que está levando moitísimo tempo, porque é unha cuestión de tolos intentar facer unha cuantificación real do sector audiovisual galego, de tolos. É dicir, por exemplo, se tiramos dos códigos ECNAE 2009, que é esa clasificación nacional de actividades económicas, resulta que en Galicia temos case 1.200 empresas audiovisuais. Claro, isto de todo, non? Abarcan todo, pero 1.200 empresas, eu quero pensar que aí hai nas unipersoais, en fin, habrá, pero un censo espectacular, non? Bueno, si é verdad que, por exemplo, para achegarse ao sector audiovisual galego é moi complicado, é casi detectivesco, si é verdad que hai un ente, que é Televisión de Galicia, que en teoría é o motor do audiovisual galego, e non é en teoría, realmente, polas cifras que eu teño aquí, vamos a ver, por exemplo, no 2016, Televisión de Galicia dedica 35 millóns de euros a empresas galegas, é dicir, a produción externa. É unha pasta. É unha pasta que se vai para as empresas galegas. Elas producen, de Televisión de Galicia emite, e prácticamente supoño que se queda co seu dereito. Se ven a ser máis ou menos o 30% do seu presuposto anual. Isto digo a Paco que un pouco o presuposto da Televisión de Galicia vanse 35 millóns de euros, o 30% do seu presuposto anual en produción allea. Estas cifras sí as podemos saber, porque están auditadas, son transparentes. Como tamén sabemos, as de Agadic, que sabemos que, por exemplo, en 2014 dedicou 2,4 millóns de euros, o sea, o 12,62 do destinado por todas as comunidades autónomas á produción audiovisual. É dicir, según FAPAE, que é, digamos, o organismo Asociación de Produtores Audiovisuais de España, según FAPAE, as comunidades autónomas dedicaron 19,3 millóns de euros á produción audiovisual. En 2014, desas, Galicia aportou o 12,62, o equivalente a 2,4. Pero, bueno, evidentemente, o que digamos de Televisión de Galicia, o que digamos de Agadic, non nos sirve para cuantificar a actividade do sector audiovisual galego. Por tanto, isto o deixamos un pouco digamos, no terreo das anécdotas, non? Pero, como estou ahora expurgando moitas cousas para non repetirme xa con eles, o problema témolo na lingua. Estou de acordo con Marga. O cine dun país diferenciado como é o noso o marca a lingua. Se unha película galega está en castelán, bueno, pode ser unha película inglesa doblada ao castelán, pode ser unha película de Tanzania, non sei se en Tanzania fan cine, pero vamos a supoñer que sí, doblase ao castelán, esa sería tamén unha película. Entonces, o cine galego, evidentemente, ten un problema moi serio co tema da lingua. Pero os produtores, que é o que íbamos, os produtores, din que non son un ONG, din que eles non están para facer cultura, eles non están para envolverse na bandeira do país. Eles teñen unha empresa, eles necesitan beneficios, eles teñen que manterse. Entón saben que, e aquí o digo, porque despois xa non é só este dato, senón outros máis, eu diría o que o astronauta Tom Hanks lle di á torre, vamos, á zona de control, Houston, en lugar de Houston, eu diría, Galicia, temos un problema. Temos un problema moi serio co tema da lingua. Xa Marga, por eso xa centrou, eu creo que xa non lle quedou nada por decir, e é verdad, é así. É dicir, eso é un feito indiscutible, incuestionable. Pero miren, voulle dar un dato. Eu creo que, insisto, rendímonos como país. Se non loitamos máis a prol da lingua, porque logo ven, o que decía Marga, ven as lendas. As lendas. Logo xa rematarei un pouco cunha coda un pouquiño poética, se se quere, un capricho meu, pero, bueno, fíxense.
Emma Lustres, que lidera neste momento en Galicia a produción, porque preside co seu home a produtora Vaca Films, domiciliada na Coruña. Ela dixo, aínda hai moi pouco, pois exactamente no 2016, en febreiro de 2016, dixo sobre a súa empresa: la primera línea de actuación está formada por películas en inglés, destinadas al mercado internacional con el objetivo de llegar a amplias audiencias. Ese é o problema, as audiencias. Indispensables, según eles, e é certo, para garantir a rendibilidade económica dun produto. Pois, a fin de contas, tamén é certo, falamos de produtos. Os filmes, as pezas audiovisuais, son produtos. Bien, pois se Vaca Films lidera a produción a nivel de Galicia, temos, por exemplo, unha das empresas líderes na produción televisiva en España, que é Bambú Films. Bambú Films, que está tamén domiciliada en Galicia, creo recordar que en Pollo, concretamente, que é unha empresa que ten, se entrades na web, veredes como lideran, vamos, teñen unha cantidad de teleseries, ahora mesmo están con las chicas del cable, e deles, é dicir, fixeron series de, bueno, de certa rendibilidade, están coqueteando con Netflix, a ver que pasa aí. Agora mesmo, por exemplo, están rodando Fariña, polas Rías Baixas, para Antena 3, é unha produtora onde case todos a súa plantilla, o seu plantel son galegos, é dicir, que en ese sentido fan un magnífico traballo, pero non lles escoitei nada, falar nada a prol da lingua, porque non lles interesa, porque eles buscan precisamente dar ese salto a ese outro nicho, o da lingua franca, o inglés. E con eso, pois, xa quedan tan contentos. No tema da identidade, o tema de eso xa vai quedar... E esquecen, como xa dixo Marga tamén, e como dixo Víctor, que a lingua é un valor diferencial e que justamente o que está de moda agora e o que se está empezando a consumir son os produtos diferenciais. Hai unha serie de produtos que se venden ben nos mercados, aqueles que falan de culturas distintas, de culturas diferentes, aquelas que utilizan, por exemplo, nós temos non só a lingua, temos un acervo, temos unha paisaxe, temos unha tradición que podemos recrear en ficción e que pode ser perfectamente asumida por todo o mundo, estou convencido, pero vendamos en galego e poñámoslle lendas na lingua que sea. Se esa película se vai pasar en Londres, poñede ya en inglés. A máis, eso é baratísimo, facelo. Eso faise rápido e faise barato. Entón, por que non empezamos un poquinho a cambiar o chip? Miren para o cine nórdico. Cando vemos unha película de cine nórdico, thriller, enseguida identificamos, é nórdica. Ou vemos unha película, como tamén dicías tú, certamente, da área toda, vamos a chamar da Bretaña e toda a zona de Irlanda, Escocia, Gales, o cine que vende aí, enseguida o identificamos. E vemos películas en gaélico, con lendas en inglés. Os festivais de cine, afortunadamente, xa non admiten películas dobladas. E claro, isto cabrea moitos dobradores. Porque de alguma forma, parece que lle está sacando, digamos, a súa, do que viven. Non, en absoluto. É máis, eu defendo a dobrase na televisión de Galicia, pareceme moi ben, porque é unha contribución á normalización lingüística. Aí estou disposto a mirar para outro lado. Non soporto ver a Javier Bardem, por exemplo, vamos a ver, se vostedes miraron Piratas del Caribe 5, esa obra maestra que están pasando agora, que está protagonizando Javier Bardem, como saben, é un actor español, é noso. Bueno, pois claro, a película, eu tive unha ocasión de vela en inglés, con lendas en castelán, porque é certo, o mercado está cambiando. Afortunadamente agora, logo falamos tamén das salas, afortunadamente agora nos multiplés xa hai sesiones, xa pasan algunhas sesións na lingua original con lendas. Bueno, pois me parece ben. Entón, na versión en inglés, eu vexo a Javier Bardem, que é o Salazar, é o malo da película, falando en inglés, e logo na versión castelán está doblada por non sei quen, polo menos el non é, eu non recoñezo a voz dele. Entón, claro, isto é absurdo, non? É un pouco ridículo, porque se tú lle cambias a voz a un actor, a unha actriz, estás lle cambiando o seu traballo, estás lle manipulando o seu traballo. Así de claro. Bien. Como estou falando así destas cousas e como quero chegar ao final, o da lingua queda dito. E aí sí que o compromiso das institucións galegas, evidentemente non só da administración, aí estou de acordo, é dicir, as normas
as normas, evidentemente, deben ser rigurosas e debe existir rigor, o que pasa é que o sector non é cómplice. O sector presiona para que esas normas non se cumplan. Ese é o gran problema. Ese é o gran problema, porque non lles interesa para nada. Porque, claro, despois pasa unha cousa, fíxense como somos. Se, por exemplo, imagínense por un momento, a Sala Numas pasa agora a película O Descoñecido, que foi rodada en castelán, pero supoñamos que se roda en galego, que foi rodada en galego na Coruña, e a Sala Numas a pasa en galego, pero as cines Compostela a pasan dobrado a castelán. Se logo ao final da semana comparamos as estatísticas, veremos como 10 veces máis espectadores foron a ver a Doblada e 10 veces menos foron a ver a versión original. Que coño está pasando aquí? Por eso pecharon Compostela e abriu a Sala Numes. Sí. Pola política de versión original, claro. Claro, efectivamente. Eu vou falar dese tema despois. Compostela retransmiten ópera. Sí, efectivamente. Os partidos de fútbol e a Sala Numes só emite versión original. E como somos? Claro. O sea que tamén hai que darlle a volta a esa... Efectivamente. Concordo totalmente. É verdad que van 10 veces máis. Sí, é que é eso. As estatísticas non engañan. Entón, claro, os produtores son os primeiros en decir mira, eu non quero... E os exhibidores din, sácateme de aí. Hai unha excepción, logo falo tamén, hai unha excepción máis adiante que ten que ver coa Asmorga, que falaba antes Víctor. Esa me adianto agora porque xa un pouco levamos un ritmo diferente, non? É dicir, Víctor, efectivamente, tiña razón, cando a Asmorga, Ignacio Vilar, se lle mete na cabeza, porque teno moi claro en ese sentido, que el roda en galego. Rodará ben ou rodará mal, aí eu non entro. Roda en galego, asume unha produción en galego, a estrea el en galego, a leva polos cines, a pon, incluso se atreva a sacala fora, a leva fora, intentou non sei se maior, efectivamente, é dicir que eso é unha pasada, e efectivamente esa película funcionou. Esa película funcionou, é dicir, falas co xerente de Cinesa e dis, tío, isto é unha pasada. Nunca nos imaginamos que esta película... E por qué? Bueno, entre outras cousas, porque nas sesións matinais caían os colexios todos. E esa é unha película que efectivamente vai ter un longo recorrido, un longo percorrido. Por qué? Porque os centros do ensino van a aproveitar a novela de Blanco Amor e van a aproveitar o produto audiovisual Asmorga para poder facer ensino. Iso pareceme ben. Pero claro, que pasa? Era unha produción low cost, as dificultades que tuveron para topar a produción, e é unha produción de non ten un percorrido exterior, que é a gran obsesión da produción audiovisual galega. Bien. E agora, como xa dixen o da lingua, e queda claro da lingua, vamos con outro tema que sí me preocupa. Por exemplo, a difusión e a comercialización, xa me centro neso. Bien, se siguen un pouquiño as novas, xa terán lido que a Amazon xa produce audiovisual. É dicir, a televisión é o primeiro mercado audiovisual do mundo, porque non é esa televisión que ves ás 10 da noite, é esa televisión que logo se pode ver en internet, é ese produto que despois se descarga, é ese produto que dá voltas, HBO, por exemplo, as producións que son as máis vistas, é dicir, non é, pero é a televisión, fan produto televisivo de calidad, evidentemente de moita calidad, e ofrecen, eu mesmo no móvil, hoxe mesmo me chega Amazon Premium, ten vostede Amazon Premium, pode descargar as nosas series cando queira, pero, bueno, non as descargo en principio por agora, porque non teño tempo. É dicir, ao mellor nas vacacións, probarei, terei que velas, porque é un pouquinho tamén o que teño que estar un pouco ao loro e deberei velas. Bien, pois Amazon, por exemplo, Google, xa está entrando tamén na produción a través de YouTube, Facebook, xa están falando Facebook de entrar tamén na produción audiovisual, pensen neso. Logo, por exemplo, pensen en Netflix, Hulu Plus, Movistar Plus, estas que dan streaming, facilitan material, facilitan todo, evidentemente, en lingua franca, en inglés. Bueno, fan algunha concesión ao castelán porque o mercado latino cada vez é máis importante e a presión é forte e entón tamén faremos produto en castelán ou doblarémolo ou, a mellor, cando cambien os gustos do público e as costumes, poderemos ler lendas en castelán a ese produto en versión original. Pero dubido moito que nos próximos 10 anos, o que me equivoque, dubido moito que Netflix, porque a fin de contas son negocios, que nadie pense que Netflix, hai unha campaña aí 2 ou 3 meses que dá a sensación de que Netflix era guai, non? Moi guai Netflix, non? Oi, que guai, non? Están facendo unha serie, e non, de guai nada. De guai nada. Se as audiencias baixan fora. De feito, hai pouco salía esa información de que liquidaron 2 series. Punto. Pero máis, a machao, xa está.
Acabouse. O sea que, ollo con isto tamén, non pensemos que son guais. Son un negocio, ni máis ni menos. Bien, entón, como falamos de difusión, vamos a par de pantallas. E agora voulles dar un dato. Hai aquí algún futbolero? Supoño que sí. Atlético de Madrid, verdad? O señor Cerezo ten como socio a un tal Wang Jianlin. A mí me costa moito. É o mandamais do Grupo Wanda. Pois este señor xa é o maior exhibidor de Europa. Ten 700.000... No, perdón, xa me pasaba, pero bueno, chegará, todo chegará. 7.600 pantallas, incluídas as máis de 500 de Cinesa, que xas mercou. O sea que esas pantallas que temos aquí en Santiago, en realidad son do chino, son do Grupo Wanda. Pero atención, Jianlin ten 2.000 máis en China, que é donde é. E ten máis de 5.000 nos Estados Unidos. Sumen. E o tío sigue. Xa lle botou ollo outro circuito dos Estados Unidos, nos dous próximos meses, seguro que sale a información de que xas mercou. Bien, iso que ocorre? Pois que coincide tamén coa virase que está dando Hollywood, que de repente descubriu que hai un mercado en Asia, que son máis de 1.300 chineses, 1.300 millóns de chineses, quero dicir, son moitos espectadores. Víctor, imagínate o que sería vender unha novela galega traducido ao chino. Eso sería... Bueno, eso sería espectacular. Sería espectacular. É dicir, que un pelotón de traductores chineses para colocar a literatura galega en China, eso sin dúbida, sin dúbida. Bien, pensen en eso. E que pasou? Bueno, pois aí ven o dato. En 2016, o Jianlin comprou Legendary, que é unha produtora independente, de prestixio, estadounidense, xa mercou, e xa advertiu, vou pola Warner. Nun ano, cae Warner, e vai pasar a ser propiedade chinesa. Isto é o mundo ao revés. Pero claro, que ocorre? DreamWorks de Spielberg, a división de animación de DreamWorks, pois acaba de crear, no 2012, Oriental DreamWorks, no que xunto con Universal eles aportan o 45% da capital, pero o 55% restante é chinés. Eles agora, por exemplo, Kung Fu Panda, a terceira de Kung Fu Panda, xa está producida por esta compañía. Bien, así que isto vayan tomando nota, porque claro, teño moi claro, unha película galega vai no ter crudo co Grupo Wanda, seguro. Vai no ter crudísimo, a non ser que ou alguén o aconselle, ou a non ser que se lle encenda unha bombilla e diga vou dedicar unha sala de cada 7 a cine tal, porque ao mellor hai subvencións ou o que sea. Ollo con eso, porque é que realmente é unha pasada o que está pasando aquí. Bien, e agora vamos a unha razón que ten que ver coa lingua. Miren, o audiovisual galego, se a sociedade galega está de costas ao audiovisual propio, non temos nada que facer. De que vale? Se facemos produtos galegos e non convencemos a nosa propia sociedade, que facemos? Miren como está o panorama da exhibición en Galicia. Temos 190 pantallas porque aquí lle sumamos as 13 que aporta Cinemas de Galicia, un circuito alternativo auspiciado por la Administración. Bien, que ocorre? Que se non somos capaces, se perdemos a batalla das imaxes faladas en galego, perdémonos como país, só dicen antes, pero se a nosa sociedade non ve cine galego, entre outras cousas, non o ve porque non pode velo, porque, por exemplo, espectadores de cine en Galicia, espectadores das salas comerciais foron, bueno, pois, a ver, hai un 47% de espectadores galegos que non poden ir ao cine, porque non o teñen. Non hai salas. O sea, ou colles o coche, entonces sí. Pero a mitad da poboación galega, prácticamente a mitad, non pode ir ao cine. Por qué? Porque as salas están concentradas prácticamente todas na Franxa Atlántica. Na Franxa Atlántica. Incluso, en algún caso, hai unha saturación. Podemos dicir o caso da Coruña, en donde 3 múltiples simultáneos repiten ao menos 4 películas. Entonces, eso é un disparate, cando esas 4 películas, que son 12 salas, podían estar dedicadas a outras 12 películas que as hai.
Posiblemente películas de autor, posiblemente películas de terceiros países, posiblemente outro tipo de cine, pero non, prefiren duplicar, triplicar e a veces cuadriplicar. Porque cuadriplicar, que quere dicir? Que Piratas del Mar Caribe 5, o fin de semana en Santiago, estaba en 3 salas ali, en Cinesa, non sei unha na Compostela, me imagino que outras dúas, xa ni me molestía mirar. Claro. É dicir, como está? O mercado está ao revés, é dicir, pensa que aquí temos un problema. Ahora ben, como temos os circuitos, devolvo ese cadro aí precisamente, porque quería aí insistir. Vamos a ver, históricamente, as pantallas Galicia estivo na mesma dinámica do Estado español no século XX. Tiñamos cines a tutiplé, cines a punta pala. Isto pode mirar aquí o Consello da Cultura edita cada 2 anos a comunicación en Galicia, donde, de alguna forma, vamos revisando o estado da cuestión. Se colledes o histórico todo destas memorias, aí poderedes ver, en algún momento se instalou o cadro histórico das salas en Galicia. Chegamos a ter 3 veces máis as salas que temos agora. Chegamos a ter 600 salas en calquer recuncho, claro, de acordo, eran outros tempos. Era outra situación, era outra forma de consumo, non vamos entrar nese dato, pero chama moita atención esta descompensación que hai. E, sobre todo, están prácticamente copadas polos grandes circuitos múltiples. Só aquí podemos diferenciar, hai 2 empresas galegas que controla unha 7 múltiples, outra controla 5, e logo temos os casos singulares das pequenas salas, que son os cines Pez por abaixo, os cines norte de Vigo. Subimos, porque deixo numas para o final, subimos e, por exemplo, temos os duples en Ferrol e, por exemplo, teríamos a da Coruña, o Foro na Coruña e, finalmente, Numas. Finalmente, Numas, que me parece, evidentemente, un caso singular, un caso eloxiable. Eu dicíalle a Marga, porque a Marga é unha das factotums dese proxecto cooperativo, de que é unha mágoa que ese proxecto non se convirta en franquicia en Galicia, porque eu boto de menos unha Numas en Vigo, boto de menos unha Numas en Ourense, por suposto unha Numas na Coruña, unha Numas en Lugo, unha Numas nas cidades, ali onde potencialmente hai un público cinéfilo que o hai. Claro, é o que di ela, non? Ese é un modelo cooperativo complexo, posiblemente tal, pero eu animaría a que este modelo, porque ademais este modelo está suxeito a axudas europeas. A rama media ten unhas axudas concretas, que complexas, me imagino, ela podría dicirlo mellor que a min, que sabe máis desto, non? Pero ese é outro modelo que temos aí. É dicir, que perfecto, pero claro, onde está? Pois Coruña e Pontevedra, Lugo e Ourense, e logo temos casos singulares. O cine de Caldas, as salas, e, por suposto, o cine de Leiro, na provincia de Ourense, onde é o auténtico cinema paradiso. É un cinema paradiso. É un home absolutamente enamorado do cine, que perde cartos, e ten un cine que é unha cucada ali metido en Leiro, que non sei se serán 500 habitantes ou 1500, non sei, máis non son. É dicir, que capta xente do Carballiño, de Ribadavia, e que vas ali case por militancia. Son estes modelos de exhibición, porque claro, dirán ustedes, pero por que insistes tanto na pantalla grande? É que a pantalla grande é a nai de todas as pantallas. Non sei se deron conta deso. Se eu estreo unha película en pantalla grande, cando esa película vaya a televisión de pago, cando esa película vaya en streaming, cando esa película salga en copia física, vai a ter detrás todo o plus de publicidade, o plus de difusión e o plus mediático que tuvo a estrea en pantalla grande. É un problema de cabeza. Por que foi Netflix a Cannes? E agora vamos a falar deso tamén. Netflix presenta 2 películas en Cannes, pero xa lle di aos franceses. Presentos a concurso, pero non polas vou estrenar, Vounas pasar na Netflix. Entón, os franceses, que teñen unhas normas moi proteccionistas co cine, dinlle, non. De eso nada. Como xa estes inscritas, xa temos a programación pechada, non nos queda máis remedio que comelas. Pero xa che digo, claramente, non lle dixeron así, porque sería moi descarado, desde logo non nas vamos a premiar. Evidentemente. Bueno, pois antes que ocorre, pois isto todo ven e estou enfiando unha serie de conceptos que teñen que ver coas pantallas e coas películas, porque, claro, a todo este circuito se lle engade agora Cinemas de Galicia. Que Cinemas de Galicia? Cinemas de Galicia é un proxecto no que comparten concellos e, digamos, si son só os concellos, é a GADIC.
é unha especie de subvención ao 50%. Se non é o Concello, é un cineclub. Se hai ali un cineclub, son os que xestionan. Con que condición? Bueno, pois coa condición de pasar cine, basicamente, pois aí tendes os datos. Son 13 pantallas máis que se suman ao circuito que hai, contribuyen con 13, hai unha cola, ao parecer, polo que me contan, unha lista de espera de outras 15. Que pasa? Non hai pasta. Claro, ese é o problema, sempre. Se houbera pasta, tendríamos outras 15 pantallas máis. É dicir, Galicia superaría as 200 pantallas. Porque lembren un dato tamén que nos cae, bueno, é o que é, que somos 2.700.000, aportamos ao parque de pantallas españolas o 5%. Polo tanto, a recaudación, o 5%. É dicir, Galicia é rentable para a exhibición cinematográfica? Non. Non. En términos absolutos, non. Non é rendible. Pero se conseguimos aumentar o número de salas, a miña rendibilidade económica importame 3 carajos o que quero é que o cine se vexa e que, sobre todo, que se vexa na pantalla grande. E a este esforzo de Cinemas de Galicia, onde ves aí, por exemplo, filmes galegos pasaron 60, e filmes alleos 30, que eu saiba, norteamericano ou estadounidense non había ningún. Creo, penso que non hai ningún. Pode haber, ao mellor, un indie, pero non hai ningún. A isto súmese o circuito dos cineclubes de Galicia. O que pasa co cineclubes de Galicia, que son, por o que eu vexo aquí, máis ou menos 13, 12 colectivos, moitos deles coinciden con Cinemas de Galicia, por tanto, apenas aporten nada. E logo, sumamos un circuito que non é despreciable, que é o dos festivais. Tu facías referencia justamente, e que ao mellor non se lle exixe, pero sí se lle insiste en que programen cine galego, que programen audiovisual galego, que convirtan o audiovisual galego en protagonista. Entonces, ese circuito de 12, 15 festivais que se organizan ao ano en Galicia de distinta entidade, de distinta calidade, non vou entrar neso, son tamén puntos de difusión. Son puntos de difusión. Estou centrando a miña intervención prácticamente exclusivamente en Galicia. Logo xa aviso un pouquiño dos perigros externos, non? Pero eso é o que hai. Bien, bueno, aquí fala era o Foro Metropolitano, xa vou avanzando para tal, bien, o modelo Numas, que xa digo aí. Bueno, e agora vamos ao Festival de Cannes e imos ao tema da pantalla grande. Almodóvar, como saben, foi o presidente do Xurao este ano. Almodóvar, que é un cineasta o máis singular que temos aquí, a marxen de que Los pasajeros, non sei que, o tal, nos gustara máis ou nos gustara menos, é un cineasta con personalidade propia, eso non se pode cuestionar. Por lo tanto, hasta aí, chapó. Bueno, pois, dixo, a propósito da polémica de Netflix, con Will Smith ao lado defendendo a Netflix, dixo: yo defenderé siempre, mientras viva, la capacidad de inopsis de una gran pantalla. Creo firmemente en que la primera vez que se ve una película, la pantalla no puede ser parte del mobiliario. Eso es esto e a televisión, obviamente. Nesa resposta hai tamén implícita unha reacción do cine como cultura ao cine como industria e como divertimento e como ocio. Eso está clarísimo. Bien, entonces, que ten que priorizar a produción propia galega? O acceso á pantalla grande, na medida do posible. Como? Pois a través de circuitos, vamos a chamar alternativos, que poden ser Sala Lumas, Multicine Centro, Norte, Pantallas Cinemas de Galicia, Cineclubs. Hai unha alternativa que requiere presuposto, que é mercar pantallas, que é o que non se puso en práctica ainda. É dicir, eu aos señores de Numas, por exemplo, non faría falta, pois xa teño unha política moi clara, pero imagínense que si, e digo, vamos comprar 2 meses de pantalla ao longo do ano. Ao longo do ano. Xa vos avisamos con tempo, e entón, aí tendes ese cupo e vos vamos dar X miles de euros. Isto non é unha subvención, é un estímulo, porque lles recordo, por se alguén o esquece, de que en Estados Unidos non hai Ministerio de Cultura. Hai Secretaría Xeral de Comercio e Industria. Ali é entretemento. Aquí para nós o cine ainda é cultura, afortunadamente. E entón temos que defendela. A excepción cultural famosa dos anos 80, Jack Lang e todo eso, eso sigue vigente. É que senón nos comen as papas. Nos comen absolutamente as papas. Temos que reaccionar. Por lo tanto, aspirar primeiro a pantallas colectivas. Temos que aspirar a elas. Como sea. Depois temos unha rede de auditorios que os concellos, hai alcaldes con moi boa vontade e hai alcaldes que se deixan, din, home, se o ten aquel, porque non vamos ter nós.
Entón, da mesma forma que se puseronse de moda os pabellóns polideportivos en poboacións de 1000 habitantes onde non sei quen coño vai xogar a eses pabellóns polideportivos, non entendo para quen se fan, ou piscinas polideportivas para unha poboación onde o 70% é maior de 60 anos e fan piscinas. Bueno, pois de repente deuselles por facer auditorios. Bueno, está ben. Bueno, neste intervalo hai os paseos fluviales, os paseos marítimos, que son outra cousa que se meteu por aí. Bueno, pero entón están facendo auditorios. Aproveitemos eses espazos, porque os están equipando. Aproveitemos eses espazos. Aproveitemos para poñer imaxes. E é fácil achegar a eles. Basta poñerse en contacto, ten que facer unha distribuidora, e agora falo da distribuidora cando toque, facer unha distribuidora que negocie con eses concelleiros de cultura, con eses programadores, con eses asentes, para que, de alguna forma, empecen a mover isto. E logo están as televisións. As televisións, neste caso, evidentemente, a Televisión de Galicia, que ten un compromiso claro, iso é verdad. Home, eu voto de menos, creo que cada vez menos ten unha aposta polo cine. Creo que está tendo máis aposta pola afición seriada televisiva, no caso da afición, que polo cine. Incluso polas movies, pero non polo cine. Pero, bueno, ese é un criterio que seguramente, negociando, sentándose a negociar, se pode cambiar. Porque, claro, o cine é a carta de presentación. É a nosa carta de presentación. O Desconocido. Película Desconocido, producida por Vaca Films. Película que se convirte nun éxito, ópera prima de Dani de la Torre, convírtese nun éxito, estrenase en varios países de todo o mundo e os americanos acaban de mercala para facer a versión americana. Luis Tosar vai ser Liam Neeson. Bien, bueno, soou a flauta. Bueno, é unha forma de sair. A mágoa foi que esa película non se tivera estreada aquí en galego, si a pasou e emitiu Televisión de Galicia en galego. E temos outra película, por exemplo, Arrugas, en Rugas, porque somos unha potencia en animación, ao mellor non aproveitamos moito, pero somos unha potencia en animación. A animación que, por sorte para os produtores, non depende tanto da lingua, porque é animación que non necesita lingua, non ten lingua, e ao mellor ten lendas, ten cartéis, e esas cartelas poden ir perfectamente en galego. Bueno, pois, por exemplo, en Rugas convertiuse nun éxito internacional. A que se está facendo ahora o Hombre de Pijama, en principio, ata onde eu sei, esa sí, vaise facer en castelán. Pero, bueno, en todo caso, eso a competirá ás administracións ou a quen corresponda tomar medidas sobre eso. Entón, vamos pasar á distribución. E na distribución en Galicia, históricamente, tamén no século XX, tivemos un carro de distribuidoras. Tiñamos dous centros digamos, operativos de distribución, que eran A Coruña e Vigo. Tiñamos como unhas 30, 35 distribuidoras en un momento, evidentemente, distinto. Cantas temos agora? 2. Temos Baños Films en Vigo, que ten como 70 anos de vida, que realmente xa se convertiu nun asente máis un asente distribuidor que un distribuidor, é dicir, un intermediario que facilita, sobre todo, películas ao circuito periférico, é dicir, as salas, digamos, pequenas de vilas, os cineclubes e aqueles asentes alternativos, vou ir un pouco rematando estes asentes alternativos, e o que fan é facilita películas e, evidentemente, claro, que ocorre? Pois moitas delas en soporte físico Blu-ray, porque é verdad que os espazos públicos, auditorios, non están equipados aínda para DCP. O DCP require unha infraestructura máis cara, se é verdad que están xa equipadas todas as salas comerciais galegas, xa están equipadas, non así as salas, digamos, pequenas. Entonces, Baños Films facilita eso. DCPs ocasionalmente. Hai algunha sala que xa ten DCP. Bien, e depois está Numas. Numas, evidentemente, un modelo que ten, bueno, podía dicir Marga mellor que a min, pero corríxeme se me equivoco, ten unha libraría, ten unha sala, ten un laboratorio de diseño, de formas, e ten tamén unha distribuidora. Creo que en este momento ten 6 películas en distribución. 6 películas en distribución pertencentes a países, por exemplo, Portugal. Creo que tendes 2 ou 3 portuguesas, que casualmente Portugal, a verdade que podía chorar con nós perfectamente. Un sacaron dos outros, a pesar de ser un país moi cinéfilo, que quere moito a seu propio cine, ten exactamente os mesmos problemas para acceder ás salas. Exactamente. 3 portugueses, correspondencias, a Doncela, 2 de Rita Cerezo, pois, por exemplo, Cabalo Diñeiro de Pedro Costas. E entonces estas películas, eles facilítanas, obviamente, a Multicines Norte, facilítanse a que nas pida, supoño que se acabarán pedindo os cineclubs, acabarán pedindo as programacións culturais e, ademais, teñen concordos e acordos con algunha outra sala do Estado. É unha forma de empezar. Está ben. Está ben. Xa teñen tamén Mimosas. Mimosas do Oliver Lasse tamén a distribúe. Numas. Eso está ben. É unha forma de empezar. É o que la patita.
o de meter la patita. Eso é así, funciona así. Entón, xa como vamos acabando, imos rematando, e xa dito que o programa media ten axudas que se poden aproveitar, a miña sorpresa é que nos 3 últimos anos o audiovisual galego pediu en total a Europa, nos 3 últimos anos, 145.000 euros en total, 3 empresas. Home, a verdade que a cantidad é ridícula, non? É ridícula, podían pedir moito máis. Por que non o fan? Preguntemos a eles, porque non o sei. Francamente, non o sei. Seguramente pidan uns requisitos moi extraños e eles non cumprirán, non o sei. Entón, para ir terminando, vou resumindo. Que necesita o audiovisual galego da cara a 2025? Ter moi claro que hai que reivindicar a lingua galega. O audiovisual europeo, o audiovisual galego ten que ser na lingua europea. Vai cambiando os hábitos do consumo. Xa están, ahora mismo, como dixen antes, moitísimas salas poñendo cine con lentas. Bueno, pois empecemos a... Que en Madrid besan Asmorga subtitulada, que besan Mimosas con lendas en galego, que en París a besan tamén con lendas, pois aí sí, aí terás que ver en versión original galega en francés, por suposto. Que se asusten aos nichos de mercado, que fagan análisis de mercado, que non o fan. Aquí dependen demasiado das subvencións. Aquí o truco do produtor galego, normalmente eu pido unha subvención, pido unha subvención aquí, outra ali, sumo, e o que fago é aparto para aquí unha cantidad considerable e vou a rodar co resto. A base de que? Bueno, pois a base de, pois seguramente, precariedade laboral, porque non vou dicir explotación, senón precariedade laboral, sesións rápidas de rodaxe, toma única, e isto non é novo cinema galego, nin é vanguarda, simplemente non repetimos a toma porque hai que aforrar. E estas cousas todas, pois, ocupan. Empezamos a fazer tamén cine competitivo. Por suposto, capacidade para procurar alianzas. Antes Marga facía referencia ao catálogos internacionales. É verdade que o audiovisual galego está cada vez indo máis a feiras. Cada vez vais ao mercado, a Cannes, a Berlín, e é verdade que se están buscando alianzas. Neste momento hai alguna produtora galega xa asociada a alguna produtora portuguesa, francesa, hai tamén algunha italiana, alemana, é dicir, estamos dando pasiños nesa dirección, que posiblemente leve condicionado a presión de que logo esa película vai terse que estar estreada seguramente en unha lingua que non sea galega. Iso vai ser así, non? Pode ser. E agora voulles facer unha chica dela final, entón me vou poñer en modo que Víctor coñece ben como editor meu que foi de ficción, aparte de profesor en algún momento, aparte de amigo, e voume poñer en plan soñador. Vou soñar. Recorden que lles falei de Amazon, faleilles de Google, faleilles... Bien. Nós temos Zara. Zara pode competir perfectamente. Home, non sei, coñemos o famoso lista de Forbes e aí temos a noso Amancio, bueno, noso de adopción, a noso Amancio metido aí, non? Bueno, imagínense por un momento que Zara se mete na produción audiovisual e que Zara dedica 20 millóns de euros anuais, que é como sacarlle un pelo a un can, e que o dedica a produción audiovisual. E que incluso, é máis, estou soñando, e que o dedica a novos valores. Hai unha aposta decidida polos novos valores que están saindo das nosas facultades. Saen cada ano 2 ou 3 moi bons, que desgraciadamente se acaban malogrando porque non atopan a posibilidade, non atopan o apoio e o cariño que necesiten. Imagínense eso por un momento. Podemos soñalo, por que non? Pero, mire, entonces, supoñemos que falamos con Amancio e Amancio nos di, non, mire, non, para empezar eu non vou ao cine. Non sei, non me interesa, para nada. Entón, dicimos, bueno, mire usted, don Amancio, ten vostede 2.200 tendas en todo o mundo. Vai facer unha cousa, por que non contribúe a visibilidade do produto cultural galego? Por que en cada tenda non pon unha vitrina e nos pon ali un libro galego, unha película galega, unha música galega, e non la cambia cada mes? Sí, cada mes, non se pase moito cada mes. Pero, ademais, como vostedes venden roupa e agora mesmo a diversificación existe, pois denlle vostedes a un clip, fagan unha especie de enlace e que podan mercar, un carrito que poden mercar cultura galega, porque temos galegos por todo o mundo, e logo temos tamén xente curiosa que quere ver a nosa cultura, porque vamos a vender as películas galegas con lendas, vamos a ver con un menú con lendas en francés, en inglés, en rumano, en o que queiras, e a música, por suposto, xa non necesita traducción.
Imagínense eso. ¿Tan complicado sería? No, sería nada complicado. ¿Verdad? Non sería nada complicado. Bien, entonces, mira, remato xa. Linlle a Carlos Velo, que non sei se foi unha entrevista que lle fixo Xosé Ramón Pouso, a mellor fuches tú, en algún momento, ou algunha das entrevistas. Estou rematando xa. A principio dos anos 70, Carlos Velo, cineasta exiliado galego, en México, viaxaba con frecuencia a Los Ángeles, estaba moi en contacto coa industria, máis que nada por cuestións tamén da súa escola de cine, por o cargo que tiña nos estudios Churubusco, e entón chegou a Ourense no ano 74, faloulles aos mozos de Ourense, mirade, veño da casa dun amigo nos Ángeles, dunha casa dun amigo que me levou ao laboratorio, ten unha computadora onde ten todo ali, está todo ali metido. Entón, claro, os rapaces de Ourense, no ano 70 e pico, alucinaban, flipaban. E que coño? Que dices? Sí, isto vai cambiar. Isto vai cambiar. Non había nin Google, non había nada en aquel momento. Pero xa se anticipou. E este mesmo home, Carlos Velo, no ano 86, deixou un documento base fundacional para crear un centro galego, que ao final, bueno, un centro galego largo que non vou dicir agora, no que incluía unha cousa que chamaba Politeca de Galicia. E ele imaginaba, non é máis que centos de caixas e caixiñas, pensen en CDs, pensen en... onde están guardadas a zanfona de Santalices, un autógrafo de Rosalía, e o retrato dun emigrante, as vieiras de Carlomagno, e a trave de ouro de Risco, un disco da nova canción, a nova canción galega naquele momento, o ambiente da Alonso de Vigo, e unha cerámica de Xoane, un vídeo nunha escola da Coruña, e as máscaras de Castelao, unha película da Tasca de Liña en Lobeira, un discurso de Basilio, un póster da autonomía. Mañá, os contidos desas caixas van quedar gravadas nun pequeno disco magnético e desfilarán as súas imaxes como lóstregos da memoria de Galicia na pantalla dunha computadora oriental. E creo que nesa idea que nos arrancaba a todos un sonriso de tenrura, creo que, sinceramente, aínda deberíamos andar niso. Moitas grazas. Sí, porque está aí moita chicha. Teño que marchar. A que hora hai que cerrar aquí? Agora, 8:30. As 8:30 hai que cerrar. Podes. Bueno, a ver, se quere, non van a dicir nada. No, pero podedes facer vos o... Sí, non hai. Ben, bueno, pois sinto ben que Miguel Anxo marche. Primeiro porque é a paixón e a vehemencia na defensa das súas posicións. E segundo, porque ten a habilidade de poñer cuestións en riba da mesa que son discutibles. E cando digo discutibles, que merecen ser discutidas. Non quero dicir que un teña que discrepar con elas, que merecen ser discutidas. Temos aquí a Marga, que evidentemente é autoritas de abondo para esas posibles discusións. E eu ocurreseme primeiro. O cine galego empeza a existir con todos os precedentes que se queira, pero empeza a existir en termos de competitividade no mercado a partir do ano 1983. Que a aparición das tres. 89. Tres, bueno, cando... Sí, bueno, vesme un pouco para atrás. 89. No, 83 é cando se estrea Continental. No, 89 estreanse. Home, bueno. Estreanse no 89. É igual. Bien, no 89. É que a Asunción é do 85, por exemplo, que é previa. Pero bueno, é igual. Por lo tanto, é un fenómeno relativamente, en tempo, é un fenómeno recente. Segundo, o cine, eu creo que, a ver, a produción audiovisual, sexa ficción ou sexa documental, porque tamén iso é creación, ten un soporte tradicional que son as pantallas. A mí me parece ben o fetichismo das pantallas, incluso a admiración das pantallas, esa fascinación das pantallas. Pero esa creación, igual que falamos de leer novelas en soporte, en pantalla, en e-books, en readers,
Pois, bueno, hai que pensar que a linguaxe e a ficción e a creación e o discurso audiovisual está tamén noutros soportes. Os nosos alumnos consumen basicamente a través da computadora. Eu, por exemplo, cóstame moitísimo e, ademais, en serie. Por lo tanto, hai un novo formato narrativo. A web serie, que non saiu aquí, pero a mí me gustaría un pouco... Hai un festival de web series en Carballo Interplay de web series. É unha fórmula que se está ensaiando por parte de novos creadores e creadoras galegos que están saindo das facultades e que están introducindo novas maneiras de narrar para públicos distintos e que están aí. Non lle poñamos chatas a ese porque igual resulta que se hai algunha saída tamén está nesa dirección. Logo, o tema da lingua, eu concordo totalmente con vos, pero hai que pensar que os mercados, a lingua, o mercado interior para o cinema, o mercado interior non nos chega. Ben, e o mercado exterior cas lendas, bueno... Vamos, aquí... Bueno, é unha opinión. No, pero quero dicir, entonces estamos contradicindo toda a política europea da diversidade e da interculturalidade. As dinámicas de mercado van a ir nunha dirección. Bueno, sí, a industria é un produto de mercados e ou sostemos tamén un discurso que nos permita sobrevivir en termos económicos ou témolo moi complicado. No, pero que pode sobrevivir en termos económicos estamos... É que eu coido que temos unha idea moi diferente do que é sobrevivir. Claro. No, neste sentido, a nivel de industria da cultura, porque un dos problemas e un dos déficits precisamente do cine en Europa é xusto querer competir en termos de mercado e foi a morte, e só se salva Francia no seu momento pola excepción cultural, e neste momento, sabes o que significa a industria da cultura en Francia? É o primeiro sector, é por riba do sector químico e do automóvil. A excepción cultural é unha defensa do mercado. Non. Sí, do mercado para o produto francés. É dicir, os franceses saben que ou crea e garantiza, claro, porque eu non estou dicindo un mercado libre neoliberal. Estou dicindo que ou construímos espazos para que exista un mínimo mercado, ou seja, un retorno económico do produto industrial, ou imos estar instalados... Non estamos dicindo algo que se coma unha cousa ou outra, sino que estamos facendo entradas diferentes. Quero decir que as películas en versión original, si, pregunta, as películas en versión original, que pasou? Sí, non, era só aclarar isto, cando falamos de mercado interno en galego, pero despois con lendas para os mercados externos, que como se está movendo o cine europeo, e se Numas está en Europa Cinemas, é precisamente porque o lema de Europa Cinemas, e lle dá axuda por eso, primeiro, hai que ter 30.000 espectadores ao ano, que cuidado en Santiago, nunha cidade de 100.000. O sea, hai que facer un traballo moi forte, porque senón non podes entrar en Europa Cinemas, non é entrar así petando na porta. E segundo, lema de Europa Cinemas, traendo a diversidade do cinema europeo. Ten que ser en versión original, senón non che dan tampouco. Aí é como se construye ese tipo de... Pero, bueno, é outra entrada, non? Non me estaba dicindo. Na mesma cousa, non? A primeira é que, bueno, eu entendo que pode haber películas boas e malas. O sea, o cine bon, o ser lexendado, non tería ningún problema para poder chegar a calquera sitio, non? E o segundo é unha cosa que se vixo aquí. Era, eu non sei por que carafio está pasando isto aquí. Que a xente non vai a ver películas en galego, vai a verlas en castelán. Eu penso que é porque, vamos, é evidente que o galego está sendo percibido socialmente como un trapo, non digo un farrapo, como un trapo. E a xente, evidentemente, non quere levar un trapo posto. Entende? Entón, penso que ese problema ten unha fácil solución. A independencia. Non, señora. A solución é lingüística, é ortográfica. Non pasa eso. Falo da percepción social. É dicir, nós temos unha lingua... Mire, eu estou xuntando firmas na Praza do Obradoiro, na Praza do Obradoiro non, aí na Alameda, para aprobar unha lei con outra xente, que foi a Paz Andrade, e todo o Parlamento, como cainitas, como fariseos, aprobaron a Paz Andrade, que era para fomentar o uso da grafía, portugués, do coñecemento, para que os galegos, non falo da grafía, non falo da lingua, a fonética é unha cousa, e a forma de escribir, o sea, a fonética é unha cousa, é como fala a xente en Argentina, falando dunha maneira, que falamos doutra, pero a ortografía, eso é unha cousa que non ten nada que ver coa fonética. Entón, era simplemente o coñecemento ortográfico. O que fai co galego, que cando todo o mundo di, non, que en Brasil temos Portugal, se dixo aquí 4 ou 5 veces, os intervintes. Pero depois, a hora da verdade,
cando falamos, oiga, mire, estamos nas redes, queremos escrever, temos un mercado de... Non é mercado, temos un montón de xente a que podemos chegar. Eu lle podo dicir que cando se escreve, por exemplo, en foros... Non, pero é que é isto nada máis, non? Por que o galego está sendo percibido socialmente como un trapo? Bueno, pois é por unha cuestión diferente que coñecemos a diglosa, é unha cuestión sociolingüística, cando digo é unha lingua sin poder, cando decía eso, se tes poder a lingua pasa a ser... Pero, no, vamos a ver, a cuestión do cinema a nivel de rendimento... Bueno, pero que o poder que ten Cataluña é moi superior, cuidado, a nivel de... Tú mira só a Constitución do Parlamento catalán e a Constitución do Parlamento galego, é que non ves eso. Claro, que vamos, é que parece que falamos de cosas, son países diferentes. E a burguesía nacional, e claro, bueno, pois entón, non nos equivoquemos, non nos equivoquemos. E a lei de inversión lingüística e toda a historia desde fai 20 anos. Non é así, agora te digo, bueno, eso. Mira, nós distribuímos a máis do 5... No, máis do 5... No, mira, a nosa gran construción, hai alguén que quere falar, non sei se quere falar, a nosa gran construción comunal é a lingua. Grafía máis, no, pero grafía máis, grafía menos. Nos, do catálogo numas, que é moi pequeno, 3 películas son portuguesas. Cabalo Diñeiro, a película de Pedro Costa, un dos grandes autores máis respetados no mundo da creación, porque cando se fala de bons e maus films non se pode ir a taquilla a medir eso. Bueno, que aí hai outra historia. Rosalía seguramente non vende como Paulo Coelho, pero primeiro é quen nos representa e é unha das autoras máis veneradas a nivel de literatura universal, que é unha das grandes creacións e a primeira seguramente a primeira que publica nun produto industrial como é o libro en lingua galega. Bueno, no, pero quero dicir que Cabalo Diñeiro é un film caboverdiano en crioulo. En Portugal pásase con subtítulos en portugués, aquí pasamos con subtítulos en lingua galega, que son simplemente con varias e tal. Eso circula igual, pero quero dicir, a lingua original dese filme é o crioulo. E iso é a diversidade, e tú te relacionas con ese filme e a interculturalidade cando te pos en relación co diferente. Cando entra en relación un filme galego con un filme en crioulo, con un filme lituano, con un filme en francés. Bueno, pero está... Bueno, non sei, hai trapos maravillosos, a industria do vestido e Zara, menudos trapitos. Non é ese o problema. Sí, eso pode ser, sí que había aí. Temos un mercado pequeno, pero podemos ter un mercado... Pídovos un pouco de calma. Sí, non é calma, é por falta de tempo, estamos con falta de tempo. Entón, se temos que ir a un bar, seguimos falando, porque a ver, di. Tamén se pode falar nos bares. Eu digo, a xente non anda, non hai sendeiros, a xente non anda, entendémonos, non? É dicir, agora hai moitos sendeiros en Galicia. Bueno, pois a xente xa fai moito sendeirismo, hai sendeirismo por cada sitio, en cada concello. Acaba de falar Miguel Anxo da exhibición. Falou pouco da produción. Nós falo en pasado, tivemos unhas empresas moi significativas aquí, na produción. Seguimos tendo empresas editoriais, non na produción cinematográfica. Falou de Vaca, falou de Faro, falou de Vía Láctea, falou de algunhas que continúan aí, pero onde está Filmax, onde está Filmanova, onde está Continental. Desapareceron, sabes? Claro, é do que estou a falar. Onde está a animación? Empezou a comentar algo Miguel Anxo da animación. Nós fomos pioneiros na animación europea. En Galicia, non en Extremadura, en Galicia. Bueno, pois todas estas cousas son as que nos teñen que levar a reflexionar, e, por suposto, sempre co que pode significar a Televisión de Galicia, que evidentemente unha locomotora do audiovisual galego. Volvo un pouco aos produtores. Tiñamos, xa non temos, o Consorcio do Audiovisual de Galicia, a EGA, unha das asociacións, a GAPI, que é outra de produtores independentes, a primeira que se creou aquí, a Academia do Audiovisual, é dicir, cada un do audiovisual parece que... Entón, os 2,5 millóns, máis de 2,5 millóns de galegos están equivocados, non, a mellor estamos equivocados os 20 que estamos aquí, neste pequeno auditorio. Hai que ver, hai que pensar as cousas e despois modificalas. Volvo aos sendeiros.
Por que digo sendeiros? Porque ten que haber políticas, ten que haber directrices, ten que haber ideas e ten que haber unha unión dos poucos que nos interesa a cultura galega. Unión. Non pode ser que cada un tome unha iniciativa en Viveiro, outro en Tui, outro en Verín, está moi ben, pero ten que haber unha unión. No, de acordo, e falámonos aquí da falta de política ou do tipo de políticas que había. Por exemplo, antes falou Miguel Anxo dos festivais, que é verdad que é un dos circuitos onde se crea público. Onde o público accede a ver cousas que non ve de outro xeito e que se vai crear, como foi Cine Europa en Santiago, foi fundamental para crear un público pro cinema. Porque de maneira sistemática e, ademais, cunha periodicidade rigurosa durante o mes de novembro, a xente poñese nas colas a ver filmes e se foi creando unha cultura do cinema. Entón, todas esas asociacións que ti dices, é verdade, pero son diferentes. A Academia do Audiovisual ten unhas funcións que é profesional, a Gapia é de empresas, despois apareceu o clúster porque eran empresas máis fortes, porque unhas son as pequenas, que son as da GAP, e despois o clúster foron as máis fortes, eso responde tamén á estrutura social e á estrutura, digamos, de grupos e de intereses, no fondo, e o que teñen é que dialogar, non é tanto xuntarse, porque vai ser, eso non pasa en ninguna sociedade tampouco. Cada unha cumple unha función, pero sobre todo que creen entre elas un entramado para o que lle interesa. Pero é verdade que esos festivais son importantísimos, o de Bueu, o Ollo de Boi, ou tal, pero fíxate ben, falaba das axudas a festivais. Nos requisitos das axudas públicas a festivais, só teñen que exhibir o 5% de cinemas producidos en Galicia, ni unha mención á lingua. Por lo tanto, ese tipo de política é unha política distorsionadora, é unha política que está facendo desaparecer e é unha política de autoborrado. Por tanto, ese é o que estamos discutindo, polo menos desde o meu punto de vista, da política europea, da diversidade lingüística, etc., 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 falando nese sentido. Despois, é verdade que hai que dimensionar as producións. Vaca Films tamén foi alumna nosa, pero, e vai con empresas detrás, tipo Telecinco e tipo tal, cuidado, non é só en Malustres con sus tirabuzones, cuidado con eso, non? Por lo tanto, hai aí todo un conglomerado que apoia determinadas producións mainstream que está moi ben e que, sobre todo, que fortalecen un sector a nivel de traballo, a nivel de mercado, estrictamente, etc., etc., etc. Agora, se falamos desde o punto de vista de unha produción que identifica unha cinematografía nacional, o descoñecido non é. Como non é literatura galega, no sistema literario, aquela que non está escrita en lingua galega, é ao que nos estamos referindo. Por tanto, centrémonos naquilo que decimos. Non estamos dicindo que as outras cousas non existen, que non teñan relación unhas cos outras, incluso desde a diferencia, pero se estamos falando de políticas a prol e dende, se se cree que existe a cultura galega, porque se non existe a cultura galega tampouco existe Galicia, porque a sociedade sin cultura é como é a que crea os valores, é a que organiza o territorio para aproveitar recursos, é a que debería acabar co eucalipto, etc., etc. Cuidado, que hai moitas maneiras de desaparecer, vai desaparecer o cine, pero tamén van desaparecer outras cousas. E tú dixeches, apareceron os sendeiros, a xente comenzou a andar, porque non se esquecerá de andar, aínda, porque aínda queda unha cultura rural moi activa. Por iso se volveu a agricultura ecolóxica, pero sobre todo, por qué? Porque se creou conciencia ambientalista. Pero se non, siguen cheos de silvas os camiños, e hai de pensa, e hai moitas iniciativas, e as iniciativas son casi sempre locais, e, por tanto, eu sí que creo neste tipo de accións. Ora, moi dimensionadas, por lo tanto, eu non podo pretender en Numas facer competencia a salas Compostela. Non é eso, non me interesa en absoluto. Non é competitivo nese sentido, pero é máis competitivo que outro, sabes por qué? En 2 anos pasou de 3 traballadores a 12. O sea, fíxate o incremento de emprego. Unha cooperativa. Ora, moi dimensionado todo. Pasou a facer distribución de películas que senón nunca se verían. Non é mediadora como Baños Films, de películas americanas. Eso é o que lle interesa ao proxecto. Senón non te metes neso. É un proxecto singular por eso. E é un proxecto que no Festival de Cannes, cando Europa Cinemas, que a principal organización pública realmente está ligada ao programa de media, en Cannes presenta o seu informe, a pon como a mellor sala de referencia de todo o Estado español en 2 anos. É verdade o que decía Miguel Anxo, poderíanse facer ese tipo de salas, porque tamén se poden facer digamos, en rede, non ten por que esos 30.000, se houver 4 salas numas, podríanse sumar os espectadores e facer unha rede cooperativa máis complexa ou menos. Eso tamén se pode facer, hai fórmulas. Pero, bueno, quero dicir que son fórmulas dimensionadas, pero que tens que traballar cada día e que tens que estar ben formada para saber o que queres dar e que tens que ter, digamos, algo moi identificado. É dicir, que en Numas descubrimos, eu che digo, hai 1.000 persoas abonadas. E desas, o 70% son mulleres. E non son jovencitos, cuidado, ni jovencitas. Eu empezaba, son do meu tempo. É dicir, cuidado.
E, ademais, van a ver cine en francés, descubrimos que había unha cantidad de francoparlantes e escuchantes. Por tanto, hai cousas que descubres cando a xente empeza a ir aos sitios. Pero, bueno, as pantallas, os auditorios que decía Miguel Anxo, é verdade, hai moita pantalla en moitos locais, pero, claro, levan unha película como se levaran, digamos, un dueto para as bodas, quer dizer, nin se ve, nin se escoita, bueno, amén. Hai moitas cousas que tamén van matando esa... Pero, bueno... Mira, Margarita, un par de cuestións moi puntuais. A primeira, cando volverán as produtoras a Galicia contando con subvencións da administración para que fagan exteriores aquí, tomas aquí, etcétera, etcétera? Cando volverán? Hai futuro para eso? Tes algunha información? Mira, un organismo que é a Film Commission, que está destinada precisamente a eso, a traer, como veu no seu Monte Polanski, a filmar en Ferrol A morte e a doncela, como Amenábar filmou Mar Adentro, tamén porque a historia era da CO. Pero iso hai que fazer política, claro. Estamos falando do pasado, o que aventuro é se iso vai se seguir producindo no futuro. Eu lamento discrepar, penso que non. Crees que non? A non haber diñeiro, subvención, non. Bueno, esa é unha cuestión menor. Pero ora vou ao tema, digamos, máis de terra, non? Ti fixeches unha exposición teórica, en fin, moi completa, etcétera, dos protocolos, etcétera, etcétera, polo tema da utilización do galego nos filmes e tal, non? Pero, bueno, eu vou plantexar, tamén falouse das alanumas, que polo que parece, pois, en fin, estou convencido, pois, exemplar no proceso, etcétera, etcétera, pero vou a facer un pequeno estudo de caso, imaginario, xa que estamos utilizando tanto método cualitativo, pois vamos a seguir co cualitativo, non? Un estudo de caso. Outra persoa que non é o propietario das Numas e que quere tamén montar algo semellante. Está proxectando películas en español e quere cambialas ao galego. Hai algunha institución, corporación, algunha estrutura en Galicia a que teña que recurrir, que lle poda iluminar, ilustrar, etc. Ou só ten que recurrir a actividade privada, a comprar, como decía o teu compañeiro de mesa, pantallas, etc., etc. Porque é un pouco un baleiro, digamos. É exclusivamente iniciativa privada que ten que actuar. Hai, repito, algunha institución, algo? Fago pregunta de neófito, porque para min é un tema absolutamente desconhecido. Se poñemos o exemplo dos festivais, que é unha iniciativa privada, de grupos de persoas que montan un festival, e esos recurren a CADI, que é a Axencia Galega do Audiovisual, que é un organismo da administración que ten unha serie de líneas de apoio á exhibición, á produción, á visibilización, cando vai ao mercado fora, e por eso fai esos catálogos, por lo tanto, por aí pode ir. E despois, se é un proxecto empresarial, pequeno ou grande, ten o IGAPE, non? De política económica, que según o proxecto che dá unha axuda con retorno, obviamente, pero que che permite, te adianta o investimento. E despois hai fórmulas como as que se fixo en Numas, que son 180 avalistas a 1.000 euros para facer as obras. E que xa se vai amortizando, quer dizer, que non van a ter que desembolsar os 1.000 euros. Para salas, di. No, que eu coñezo únicamente Numas. Neste sentido, No, bueno, son moito traballo. Permatamos xa que nos están dicindo que hai que levantar o cambio, nos están votando. Eso ten que ver co que falábamos pola mañá de política. O que les decían tamén. Hai un plan estratégico. O que les decían, ou isto se vai estructurando ben, ou cada quen polo seu lado. Centrado no ámbito da produción da cultura, bueno, ou estamos na trincheira da resistencia, con iniciativas, e, bueno, e a esperanza de que as cousas podamos facelas cambiar, porque o mundo tamén cambia, Claro, e, bueno, e desde, sobre todo... Bueno, señores, moitas gracias, mañá continuamos.